Segunda derrota consecutiva do Racing de Ferrol e primeira do que vai de ano no campo dun Vilalonga que amosou ser o mellor durante todo o partido. Comezarían dominando timidamente os ferroláns nos primeiros minutos de xogo, que avisaron con esta falta esquinada que se paseou pola área e que acabaría perdendo pola línea de fondo. Pouco despois, o Racing dispoñería dunha das mellores ocasións do partido despois deste barullo na área. Ninguén é capaz de rematar a xogada. Pero Vilalonga non se quedou atrás e a piques estivo de sorprender ao meta Marcos Balín. Só 5 minutos despois, o Vilalonga fixo o primeiro e único gol do partido con este tiro xustadiño ao pau, obra de Saúl. Facíase xustiza no novo San Pedro. Remataría a primeira parte con esta clara ocasión para o conxunto ferrolán e esta outra na que o Vilalonga, por medio de Machu, toca no pau. De nada serviron os trocos de Aira no 11 titular, no que deixou fora a Onyema e a Borja. Volveu a dominar o Ferrol no inicio da segunda parte, como amosa esta gran ocasión de Rafa Mella. Pero só foi un espellismo, xa que o Vilalonga estaba a xogar mellor e dispuxo incluso dun penalti que o meta Marcos Balín atallou brillantemente. Nin xogando contra 10, o Racing foi quen de perforar a portería de Pazos. A expulsión de Leo non mermou as forzas dun Vilalonga que aínda tería oportunidades para sentenciar. Ao final, 1-0 e o Racing a 13 puntos dos postos de promoción. Cometemos 2-3 errores, uno de ellos clarísimo, una pérdida de balón con el equipo saliendo que no podemos cometer, nos cuesta el gol en contra y a partir de ahí la misma película de siempre.